Ora os alumnos de primeiro e segundo da ESO do Colexio de Paradela interveñen a continuación en homenaxe a Manuel. Boas noites. En agradecemento á súa labor literaria, alumnos e alumnas do Colexio Público San Miguel de Paradela, vamos ler uns poemas do autor. Tania, obrouse un milagro. Tamara, voto de falla o terrón. Diego, cantiga o carvalho. Sandra, onde atopar a poesía. Diego, Nadal, unha esperanza. Obrouse un milagro. Forzabas na aldea suando rabelas. Ouvías os fillos cramar. E a xusticia miraba cholón. A lei e o dereito facían xo xor. As chuvias, o vento e o sol miraban teu corpo. Dai alma, mellor nin falar, sempre magoada coa idea de un inferno. E o demo, petaches na porta da vila, topaches traballo, vendiches os leiros e entroques, mercaches un piso a plazos, e coen nas ruas teus berros de trunfo. Obrouse un milagro, a industria non teme luveiros, nin pragas nin raios. Voto de falla o terror. 30 longuísimos anos esmagaba a mi alma, sempre rodeado de asfalto a ladrillos. Cheo de reloxes, minutos e presas, homes que van desbocados, sentino, roxos semáforos, longas agarras, metros que feden as sudes de eternos xentíos, berros, protestas no bus, rempuxós, masa de corpos que cheira a oírme, coches, tranvías, camións, clasos e motos que brúan e feden o vírus, claras, patentes diferencias sociais, brancos chalés, residencia de ricos, tristes barracas no pobre arrabal, nenos sen pan, sen escolas e espidos. Voto de falla terrón, choro magoado, no cárcel da vila meu sino, hiergo as pálpebras ao ceo pescudando un insulto, para esta cadea perpetua que vivo. Cantiga o carballo, ou frondoso carballo sombrizo, que por séculos deches a veños, agarimo a quentura o labrego, alumeo meu probe cantar, amodiño queimándose os cepos, o teu lume na antega lareira, consolou os meniños e vellas, coa sagrada fogueira ancestral. En as mãos do artesano galego, eres caro, eres grande e arado, eres mango de sacha e sachal, e machado, faste cuba para o viño guardar. Longos anos ti fuches, carballo, o confort das nosas aldeas. A Galiza contigo está en deuda, patriarca do cerno inmortal. Onde topar a poesía? Adicado ao seu fillo Santiago. Onde topar a poesía? No flor, nos sentimentos, na paisaxe, no amor quizás, no corazón tal vez, no lubrigar do día, no solpor. A inspirada palabra do poeta fai milagres, il pode sin esforzo doadamente escolmar a bondade, ollar a fermosura, sentir no máis profundo o latexar da alma. O poeta é capaz de enfeitizar no seu laboratorio espiritual a podremia da flor, arruindado un corazón. O poeta, no crisol das súas químicas, sempre adivinha a poesía, pero donde se encontra a chea ser rebordante e pura? Nos brazos dunha mãe, o meniño reseiro é poesía. Nos parques e xardins, cheos de barullos e grelear de nenos, existe a poesía. No fogar e na escola, nos caminos e rúas, donde se encontra un neno, sentiredes o cerne da poesía. Cando eles bican e mesmo cando choran, seus sentimentos son tan verdadeiros que deitan poesía. Sen picariños do amor as fontes cegaría e a poesía morrería. Nadal, unha esperanza. Nunhas paias espir, a carón de Marí, o neniño que la liga, e xoga cos mancín, adeánse pegureiros, sen medo a noite fría.
sabedores da nova, relugan de ledicia, e achéganse ao rolín, cumprese por fin, para ofrecerlle regalos e cantar panxolitos. Queden sonos e festa, de amor e garabía, que fermoso Deus nena, no colo da naicina. O povo soballado guardaba o Mesías, para libarse de Herodes, dos fariseos e escribas. As conciencias sinxeras crían nas profecías, e benzoaban ao pícaro, que ao galeiro sorrei. Pero a teocracia xorda as verbas divinas, non creen nos libros sagros. Predica hipocresía, e le soñan co imperio, co rei, o imperio israelita. Nunca vilan no povo, que reclama xustiza. Xa roaron moitísimos nadales, coa estrelinha alumando o carreiro que conduza o barreiro do neno, sinxerez, virtude e amor. Gran rebungio de ledicia no povo, esperanza de paz e irmandade. Cada inverno xurde un milagre, flor dun día que a xiña murchou. Caifás e Pilato persura, é falseia a lembranza do rúa. Barrabás anda ceibe no mundo, e a xustiza agoniza na cruz. Hasta aquí foron palabras do Manuel leídas por rapaces do colexio de...